chea de experiencias de clubs de lectura en centros escolares. Teño meu carón por unha banda a María José Álvarez e a Rosa Garrido, que son Fernández. Vale, Garrido e Lidia. Vale. Fernández, que son mestras do CEIP Emilia Pardo Bazán. É un centro educativo que ten unha longa trayectoria en clubs de lectura. Empezaron con clubs de lectura en lingua estranxeira, foron medrando e agora mesmo, se non me equivoco, teñen 7 clubs de lectura entre cuarto, quinto e sexto de educación primaria, teñen un club de adultos e, ademais, están agora cun club de ficción digital. Na súa intervención falarán dos obxectivos dos seus clubs de lectura, de como se organizan, este maravilloso bodegón e delas, xa vos podedes ir facendo así unha idea, das actividades que realizan e do apartado de avaliación e difusión, que tamén é importante. Por outro lado, teño a Lidia Garrido, do IES de Pollo, que está no equipo de biblioteca é a coordinadora de clubs de lectura. Eles tamén teñen unha trayectoria dilatada en clubs, con diferentes temáticas. Teñen clubs científico-matemáticos, feministas, de adulto, manga, misterio e terror, pero hoxe do que nos ven a falar é do club de lectura ecoloxista. Tamén nos contará como se orixinou, cales son os seus obxectivos e actividades, e, bueno, esperemos que vos sirva de inspiración. Sin máis dilación, doulle paso ás miñas compañeiras do Emilia Pardo Bazán. Hola, boa tarde a todos e a todas. Agradecer á asesoría este convite e, como non, darlles tamén os parabéns a todos os compañeiros e compañeiras que estades aí e que facedes posible este proxecto e que, desde logo, tedes gran paixón pola lectura, sen dúbida. Ben, eu son María José, titora de sexto de Educación Primaria. Hoxe presentamos así o noso club de lectura como unha pequena merenda literaria, que é algo habitual como punto de partida, sempre que facemos os encontros. O noso club de lectura acadou dúas ocasións o terceiro premio de Club de Lecturas Escolares, a primeira no 2021-22, a segunda no 22-23, e isto supón para nós un grau importante de exixencia, pero tamén é tremendamente motivador para seguir adiante e para seguir adicando tempo, esforzo e moitas ganas. Para empezar un pouco esta merenda, falamos así en termos xerais un pouco dos datos xerais do centro. O noso centro é un centro público de carácter urbano, conta agora mesmo con 554 alumnos e alumnas, se non me equivoco. Está implicado nunha chea de proxectos, entre os que destaca Edisgal, Voz Natura, Plan B, Radio na Biblio, Lectura e Familia, etc. Contamos con 2 itinerarios lectores neste momento, un destinado a alumnado de cuarto, quinto e sexto de Educación Primaria, e outro destinado a docentes. Entre o alumnado, contamos en total con 7 grupos e cos seus respectivos mediadores. Estes grupos teñen a súa propia identidade, o seu propio nome. Aí contamos un grupo de cuarto de primaria, Viaxeiros por papel, en liña de galego e castelán, outro grupo de quinto de primaria, Papalibros, tamén en galego e castelán, outro grupo de sexto de primaria, as Bolboretas lectoras, tamén igualmente en galego e castelán, outro grupo de quinto e outro de sexto en inglés, o Bookland e Bookworks, en cuarto, Enredous e PB, ficción digital, e o último grupo, o grupo de alumnos entre liñas, tamén con lecturas en galego e castelán. Para facer un pouco de historia, témonos que remontar aos inicios deste proxecto ambicioso, por alá polo ano 2018-2019. Empezou sendo un club de lectura formado por 3 grupos de inglés, de quinto e sexto de Educación Primaria. O primeiro chanzo
puxo aquí a compañeira Rosa, e a partir de aí, pois, o proceso foi increcendo. No 2019-2020 incorpóranse grupos de galego e castelán de quinto de educación primaria. No 2020-21 únense grupos de galego e castelán en sexto. No 2021-22 amplíase a oferta a cuarto de educación primaria, tamén en galego e castelán. No 2022-23 créase o grupo de adultos, que está formado exclusivamente por docentes. E no curso presente, no 23-24, aparece o grupo de ficción digital. Temos aí un pouco representado na gráfica todo ese progreso. Vemos como o avance dende os inicios, dende o 2018 ata o presente. Vemos que hai unha liña amarela que indica o número de lectores. Agora mesmo está habendo un descenso, pero un descenso porque necesariamente tivemos que acotar o número de participantes. Primeiro, porque non dábamos feito, todas as nosas reunións de club son sempre fora de horario escolar, polas tardes, xeralmente, algunha excepción, e era inviable poder acoller a todos os alumnos e alumnas que solicitaban porque materialmente éramos incapaces. Por eso ese descenso. Cal é a finalidade do club? Bueno, nada novo, a que supoño que existe en todos, non? Que é fomentar, en primeiro lugar, o hábito lector de todos os participantes a través, sobre todo, é moi importante, de vínculos emocionais cos que poder compartir os gustos, as inquedanzas, as reflexións e as opinións sobre determinadas lecturas seleccionadas sempre nun ambiente seguro e relaxado fora da aula. Sempre buscando espazos axeitados, fundamentalmente biblioteca, bibliolab, pero tamén facéndose extensivo a espazos externos do propio centro, como poden ser os xardíns, como poden ser o patio cuberto, etc. Cada curso concrétase nun tema común, que vai a ser o fío condutor das lecturas, e sempre está relacionado co PDI do centro. Por exemplo, no curso 2019-2020, que foi cando iniciamos un pouco esta ambiciosa experiencia, o noso PDI versaba sobre a alimentación. Pois tratamos de que os nosos clubes traballasen un fío condutor común sobre o saber e o saber dos libros. No curso 2020-21 centrámonos na figura de Emilia Pardo Bazán, e foi tamén paseando pola Biblioteca da Emilia o que nos uniu a todos. No 21-22 traballamos en torno ao mar e o noso tema, o noso fío condutor era mergúllate nos libros. O curso pasado, centrándonos xa en Galicia, no noso patrimonio material e inmaterial, buscamos tamén ese fío condutor galeguizándonos na nosa pel e na nosa propia identidade como pobo. E xa no presente curso estamos traballando as paisaxes encantadas de Galicia, buscamos o fío condutor nos corremundos. Estamos paseando por diferentes países, por diferentes entornos, pola Amazonia, polo noso propio entorno inmediato, etc. Os obxectivos, fundamentalmente, estimular, promover a lectura como punto de partida, amosar diferentes xéneros, traballamos como punto de partida sempre a narrativa, a poesía, o cómic, tanto en galego, en castelán e en inglés. Achegar novos formatos, como é o caso da ficción digital, mellorar, sobre todo, a competencia lingüística do noso alumnado, sobre todo a comprensión lectora e a expresión oral, fundamentalmente na lingua galega, que é a que está un pouco máis deteriorada e esquecida. Tamén mellorar a competencia digital, desenvolver a competencia cultural, achegando autores, tradicións de diferentes povos e linguas e, sobre todo, tratando de promover valores importantes como a tolerancia, como o respeto, favorecer tamén o encontro con diferentes escritores, con escritoras en diferentes linguas, colaborar, sobre todo con outras bibliotecas. Temos unha estreita relación coa Biblioteca Municipal do barrio, coas súas bibliotecarias que funcionan como maravillosas, extraordinarias asesoras,
axudándonos a seleccionar lecturas, axudándonos tamén a motivar, a iniciar esas sesións de presentación de novas lecturas e tamén ofertándonos o servicio do empréstito. Traballar tamén temas transversais a través de diferentes lecturas, temas transversais como a sostenibilidade, como o consumo, como a educación para a saúde, etc. E como se conseguen? Bueno, primeiro, coa idea de pertenza a un grupo. Para iso é importante porlle nome a ese club, buscar un logo, o que nos identifiquemos, buscar a sorpresa nas presentacións, buscar a maxia na procura do título da nova lectura a través de diferentes pistas, en diferentes entornos, dentro da biblioteca ou fora dela. Presentamos unha invitación persoal por cada sesión do club. Hai pequenos agasallos, pequenas degustacións que vinculamos ás veces coa temática traballada ou co propio argumento dos textos lidos. E logo sempre acabamos con a xornada final, que ben pode ser unha merenda ou ben pode ser un encontro con algún autor de interese. A ambientación é importante, a ubicación, a distribución dos asentos, incluso dos propios nenos. Afastámonos totalmente da clase tradicional. O mediador de cada club sempre é unha persoa diferente ao propio titor. Eu non coñezo para nada os alumnos que veñen ao club de lectura, coñezo dos corredores e pouco máis. E o tema común, que é o fío condutor do que falábamos anteriormente. E logo presentando unha variedade importante de actividades das que falaremos a continuación. Medios de difusión a través do blog da biblioteca, a través das diferentes redes sociais, e o investimento a través da convocatoria dos clubs de lectura da Xunta, os premios, o entusiasmo, os mediadores implicados e, sobre todo, o tempo, porque, insistimos un pouco nese tempo que é totalmente fora do noso horario lectivo e en xornada de tarde. Excepcionalmente, este curso, por motivos de organización interna, un grupo está asistindo na sesión do recreo, que se une un pouco ao tempo de lectura, a hora de ler. Pero, desde logo, a experiencia non é tan gratificante como cando veñen pola tarde. Primeiro, porque o tempo está moitísimo máis acotado, é case como unha interrupción das súas actividades lectivas, a veces prescinden do patio, o tempo da merenda tamén merma un pouco ese tempo. Sempre é moitísimo máis gratificante o que veñan pola tarde, a pesar de que nos supón un gran esforzo para todos. Cada club é diferente, ten a súa esencia, ten as súas propias características, cada mediador organiza un pouco o seu club en función dos seus propios gustos, das súas propias experiencias, escolle títulos. Iso non implica que de vez en cando entre nós lecturas que funcionan, que sempre son un éxito, pois non se repitan, porque, é unha maneira de garantir o éxito, non? Sempre hai unha serie de pautas comuns, por suposto, pero digamos que funcionamos con total autonomía. Como nos organizamos? Pois a través de o que falábamos anteriormente. As sesións son sempre presenciais, temos unha periodicidade mensual. As sesións duran aproximadamente 60 minutos. Cando son de tarde nunca quedan neses 60 minutos, sempre nos estendemos un pouco máis. E o calendario abrangue de setembro a xuño. Eses espazos, contamos, logo veremos algún vídeo, contamos coa biblioteca, contamos coa Bibliolab e outros espazos compartidos. Reunións, pois o equipo de biblioteca do centro, que ten unha periodicidade de reunións mensuais, coordinámonos tamén coa Biblioteca Municipal, coa Comisión de Biblioteca e coordinámonos entre nós tamén os mediadores de xeito periódico, ou ás veces tamén funciona moito o tema corredores, hora do recreo, porque o tempo ás veces non dá para moito máis.
Con respecto a... con respecto ás condicións de participación, bueno, hai unha serie de formularios que no mes de setembro facemos campaña, nós como mediadores, pero tamén son os propios alumnos que participaron en cursos anteriores os que fan un pouco de mediadores tamén a súa vez, porque eles son os que de alguma maneira invitan, comparten as súas experiencias, eso sempre funciona dun xeito positivo. Temos unha serie de normas que les acatan en compromiso, asinan como un documento, así como moi oficial, no que se comprometen a unha serie de cousas, entre elas pois, a traer o libro lido, como mínimo, a entregalos a Emprendata, a non faltar, sempre que se xa unha falta xustificada, pois, bueno, están exentos de penalización. Pero, bueno, hai unha serie de normas que eles cumplen desde un primeiro momento, dun xeito bastante, bueno, bastante serio, son bastante serios nese sentido. Bueno, aquí hai unha relación de títulos, poderíamos, non sei se se pode abrir. Se facedes clic No más. Non vai. Non vai. Bueno, se temos en conta... Sí, bueno, algúns dos títulos son eses, pero se temos en conta que estamos funcionando con 7 clubs e eses 7 clubs len unha media de 8 ou 9 libros durante o curso, imaginade pues, toda a listaxe de material que está por aí. Xa está, xa pode despechar aí, gracias. É que os 7 grupos a listaxe é moi longa. É moi longa, é moi extensa, non sei se tedes acceso despois a esta información que nos compartimos gustosamente. Nada, si pode despechar ou ir cara atrás. Eu creo que pechando simplemente xa volve a presentación. Bueno, creo que xa toca, de todas maneiras vou empezando eu. Sí. Bueno, eu son Rosa, son a coordinadora do club de lectura, dos clubs de lectura en inglés, e vou vos presentar un poquinho as actividades que facemos, non? Porque ata de agora todo o que estivestes vendo máis ou menos facédelo ou facémolo todo nos nosos clubs de lectura. Nos facemos unha chea de actividades, entón unha maneira de organizalas un pouquiño foi dividilas como en 3 grandes grupos, aínda que ás veces se entremesturan entre elas, non? Nos chamámoslle actividades xenéricas, aquelas actividades que facemos todos os anos con independenza do tema común que teñamos cada curso. E dentro destas hai as que facemos a principio de curso, durante o curso ou a final de curso. Logo tamén temos as actividades temáticas, porque xa vos dixo María José, que cada ano temos un tema común que vai ganduxando os 7 grupos do noso club de lectura. Non somos moitos, de diferentes idades, diferentes condicións, pero vai haber sempre un tema común que vai facer que poñamos o foco ou a mirada nas lecturas dese curso nun tema concreto, que normalmente tamén ten que ver co PDI do centro. E, por último, imos falar tamén por riba das actividades con outras institucións, fundamentalmente da AMPA do noso centro, a AMPA Minnenos, da Biblioteca Municipal dos Rosales, que é a que nos toca por zona e que colabora estreidamente con nós, e, por último, tamén as actividades con outras institucións que temos por aí. Bueno, en canto ás actividades xenéricas, nada que non saibades, é dicir, cada grupo ten un nome e un logo, que eso se fixo un concurso os primeiros anos que empezou cada grupo, os propios nenos propoñían nomes e se escolleu o nome e o logo sin problema ningún. Logo creamos tamén unha materia dentro de Edisgal na que vamos subindo recursos e se non en Edisgal na aula virtual do centro. Bueno, moitísimas cousas, non? Facemos a campaña de captación tamén de novos membros, todo iso que estades vendo aí e que non é nada novo e que non saibamos. Durante o curso, pois tamén, o que facemos tamén todos os clubs de lectura, non? Hai encontros con autores,
temos tamén presentacións que imos preparando as mestras para ampliar un pouco o que é cada lectura, temos enquisas de valoración que se fan ao final de cada lectura. Non é unha enquisa, non é unha crítica ni unha reseña literaria, sino simplemente que cada neno e cada nena poida opinar sobre a lectura, se lle gustou ou non, cal foi o personaxe favorito ou non, que parte foi a que máis lle atraeu. E tamén temos outro tipo de actividades, entre elas temos a radio escolar. Do que se trata é de que optimicemos os recursos que temos nos centros. Entón, as actividades que facemos dentro da aula que poidan valer tamén para os clubs de lectura e que poidan valer tamén para actividades de biblioteca, por exemplo, e para o PDI, de xeito que todo estamos traballando de forma global. E iso non supón un traballo engadido. Dadevos conta que durante as sesións, que as sesións son de 60 minutos, non dá tempo a facer a maior parte das actividades que imos presentar agora. Entón, hai que utilizar outros tempos, pois tempos dentro da aula, tempos nos recreos, tempos das actividades que se fan para a biblioteca e que teñen que ver tamén co noso tema de cada ano. E logo, a final de curso, facemos o que chamamos como unha xornada de convivencia, unha xornada de clausura, normalmente é unha merenda, na que se fan entregas de agasallos, se fan xogos literarios, están invitadas tamén as bibliotecarias municipais, e facemos así como unha convivencia conxunta todos os grupos xuntos, non? Este ano, por primeira vez, imos presentala de maneira diferente e imos chamar a algún autor que nos faga tamén como unha sesión de clausura un poquinho máis especial. E logo hai a recompilación de todo o material que imos realizando durante o curso, porque é moi importante deixar constancia de todo o que se fai moito máis do que aparece sempre reflectido, sempre por falta de tempo. Bueno, voume deter un chisquiño de nada máis nestas actividades temáticas. Vou falar en concreto das que fixemos o curso pasado. O tema do curso pasado era Na túa pel, In your shoes, para os grupos en inglés, e tratábase de traballar coas emocións. O tema do PDI do curso pasado era Galeguízate. Moitas das lecturas non teñen moito que ver co tema de Galicia. Entón, como podíamos ganduxar todo iso, como podíamos artellar para facelo todo xunto? Bueno, pois o que fixemos foi dividir o proxecto como en 4 etapas. Estas 4 etapas non teñen por que ser temporalmente unhas detrás das outras, sino que durante todo o curso vanse como mesturando e interrelacionándose entre elas, non? Pero sí que é certo que comenzamos cun proceso de identificación. Entón, o primeiro que fixemos foi reflexionar sobre as emocións. Emocións hai moitísimas, e entón nós despois ao final limitámolas a 7, non? A 7 como máis comuns. E intentamos definir os elementos principais de cada unha desas emocións, antes de empezar coas lecturas. Ao mesmo tempo que empezábamos a lectura, íamos poñendo a mirada en que emoción era a que máis se representaba nesa lectura dese momento e como podíamos ir definindo esa emoción en función do que estábamos lendo. Un dos primeiros pasos que tamén fixemos foi ver quen somos, de onde partimos nós, para despois poder poñernos no lugar dos demais. Entón fixemos a identificación como galegos, que precisamente o tema do PDI era Galeguízate, e o primeiro que fixemos foi tratar de marcar os nosos sinais de identidade, o cal é bastante difícil. Si podemos abrir, por favor, no primeiro recadro a cruz que está abaixo de todo, onde pon a nosa identidade, ides ver un exemplo do que facemos no club de lectura de inglés, non? Foi o exemplo que collín, si se pode, senón, pois non pasa nada. Bueno, foi un proceso longo o de intentar definir a nosa identidade que nos levou bastante tempo. Contamos con moita axuda. Nos temos unha comunidade educativa que sempre está disposta a participar con nós e entre eles temos un grupiño de falantes nativos que veñen desinteresadamente sempre ao centro. Co cal, a primeira persoa que acudiu ao noso centro foi Susana García, que é unha emigrante e filla de galegos que emigraron a Londres e ela naceu alá e se criou e viviu alá ata os 20 anos, ou algo así, 18, 20 anos. Entón, ela viu ao centro para falarlles aos nenos como se sinte unha persoa migrante que ten as súas raíces en Galicia, pero que está vivindo nun país estranxeiro e que nin é de aquí, nin é de alá. Entón, fixo unha presentación moi tenra, moi cercana, que os rapaces disfrutaron moito, e sempre aproveitamos para facerlle unha entrevista
e que nos conte un poquinho máis da súa propia experiencia. Logo tivemos a gran sorte, que isto creo que se produce unha vez na vida, de que Cristina Pato tamén veu a noso centro e ela falou da súa experiencia como migrante en Nova York e facendo fincapé sobre todo nos aspectos culturais e sobre todo o que é a nosa voz no mundo, que é a gaita galega. Entón fixo tamén un encontro co rapaces moi emotivo, que nos deixou unha lembranza preciosa e que tamén lle fixemos unha entrevista. Tedes ligazón a todas estas entrevistas, as fotos e a presentación que fixo Cristina e que supoño que despois a organización poñerá a vosa disposición, co cal, seguimos adiante, non? Logo tamén temos outro falante nativo que é Declan Matthews, que é irlandés, e este o que nos fixo foi facernos reflexionar sobre as nosas raíces celtas, como pobo galego vinculado, vencellado a Irlanda. E, por último, un historiador que está afincado na Coruña, este inglés que vive na cidade. Veunos falar dunha lenda que é a lenda de Sir John Moore, que foi un xeneral inglés que morreu na nosa cidade, e como a raíz desa batalla que el presentou o exército inglés fixo contra as tropas de Napoleón, que tivo lugar na Coruña porque viñan perseguindos dende a meseta, como a raíz desa batalla que foi superimportante para o mundo anglosaxón, o nome da nosa cidade, da Coruña, foi espallándose por diferentes lugares do mundo. E a partir de aí, fixemos un mapa das cidades que teñen o nome da nosa propia cidade e, foi unha experiencia tamén moi bonita, non? Temos aí todo, entrevistas a radio escolar utilizámola moito. Si podemos pechar, por favor, xa está esta parte feita. Unha vez que tiñamos máis ou menos definida a nosa identidade, decidimos intentar poñernos na pel dos demais. Unha vez que sabemos quen somos, vamos a intentar poñernos no lugar dos outros, non? E para iso, os rapaces decidiron que había que facer como un caldo no que tiña varios ingredientes, ingredientes como, por exemplo, risos, vaguas, apertas, pranto, moitas cousas. Ese remexido fixonos poñer en situación de poder entrar na pel dos demais, non? E, ademais, falaron os nenos, todo isto é idea deles, falaron os nenos dunha chave, e esa chave é a que garda as nosas emocións, e esa temos que gardalo, sempre con nós para poder controlalas e utilizalas no momento en que a necesitemos. E a partir de aí, fixemos un percorrido polo camiño das emocións, e ese camiño foi a través das lecturas. Cada lectura tiña a súa propia emoción, cada lectura intentaba centrarse, focalizarse un pouquiño máis en cada cousa que temos que intentar mellorar de nós mesmos e profundar sobre todo no que é a empatía. Si podemos darlle a primeira cruz na último bloque do camiño, vemos como quedou a presentación final, asociaron os rapaces cada emoción cunha cor e cun dos libros que estivemos lendo, non? Se facemos clic ou pasamos a páxina para adiante, témosvos aquí de... solamente por ver a primeira páxina ou algo así. Non pasa. Aí na dereita, sí. Eu creo que aí é onde se vai ver, efectivamente. Aí fixeron unha definición do que era a cor vermella e onde pon máis info, fixeron un pequeno resumo do libro que aparece aí e como esta emoción está vinculada a esa lectura en concreto, non? Fixemos tamén book trailers, fixemos moitas cousas que teñen que ver. Si podedes darlle a onde pon máis info, por favor, porque nós desde aquí non temos o control. Védelo arriba á dereita. Aí, eso é. Aí está a lectura, cun pequeno resumo, un resumo en inglés que eles fixeron e a parte da emoción aparece antes. E ese camiño estivo marcado de moitas etapas na cal intentamos atopar os agochos das emocións, dicir onde vive cada unha das emocións, intentamos determinar a linguaxe que utiliza cada unha das emocións tamén, e todo eso, vinculado coas lecturas. E nada máis, xa pode despechar aí tamén, moitas grazas. As dúas. E por último xa mencionar as actividades que temos con outras institucións, non? A AMPA do noso centro, a AMPA Mil Nenos, sempre está disposta a colaborar con nós.
Temos incluso un día dedicado ao teatro, todas estes nativos que vos digo eu que temos no centro non solamente que de fala inglesa, sino tamén de outros lugares do mundo, sempre están dispostos a vir, e iso tamén traballamos a través da AMPA. E logo, unha parte fundamental e moi importante dos nosos clubs de lectura é a Biblioteca Municipal dos Rosales, non? Pois ali tenemos un grupo de traballadoras que están totalmente volcadas co noso centro e que actúan de diferentes maneiras, todas esas que vedes aí representadas, non? Asesóranos coas lecturas, son as que nos buscan os libros en empréstito, fan a mediación, sempre que calquera grupo vai empezar unha lectura, unha das bibliotecarias de Rosales ven ao noso centro e fai esa mediación. E, por exemplo, no caso de inglés, aí non se atreven tanto porque non teñen así como moita soltura no de inglés, pero a bibliotecaria que nos axuda o que envía é con unha especie de vídeo de TikTok, non? Para animar os rapaces coa lectura. E ao final de curso facemos un vídeo final a medias entre a bibliotecaria e os rapaces, na que a bibliotecaria, pon subtítulos en inglés, digamos, en lugar de falar, e os rapaces son os que falan. Entón, pois, se no bloque central, se podedes ver, por favor, onde pon vídeo resumo final, pois a primeira cruz mesmo. E rematamos xa con isto que xa é a última cousa, que poñemos un cachiño do vídeo nada máis, vale? Esta é Lili, a nosa bibliotecaria de inglés, e é a que se encarga dos vídeos de TikTok. Este é o final das emocións do... Dorothy. We are in the shoes of Dorothy. Everybody is sleeping. Here's Dorothy with a bag full of drinks. Dreams for boys and girls, dreams for dogs and cats. She has a perfect dream for all. But one night, Dorothy hates work. Season rise when I gave the word. Now in the morning I sleep. Terror. Maggie and Max visit the haunted castle. We are in the shoes of two friends, Maggie and Max. Maggie wants to visit the castle, but Max says it is haunted. She isn't very brave. They are inside the castle. Max sees strange things. Is the castle haunted? Alone, sweep the streets I used Bueno, to. eu creo que xa está, así como exemplo xa podemos parar. Bueno, se trataba de ir avanzando as diferentes emocións, os rapaces dicíanlle que o libro era o que se vencellaba con esa emoción e ela ia enchendo o andel da Biblioteca Municipal dos Rosales, non? E logo tamén co IES de referencia, o IES Salvador de Madariaga, tamén temos encontros, temos algunha lectura en común que leen os rapaces de sexto e os de primeiro da ESO e fan algún encontro con intercambio de actividades, vale? E logo nada, último apartado, xa non paro, é moi importante avaliar a evolución do club, fais en diferentes fases, a principio de curso, durante o curso, cara ao final, elabóranse as conclusións, e con iso fanse ou redactamos propostas de mellora de cara ao curso seguinte. E hai que lembrarse sempre de difundir, publicitar e nada máis. Entón, aquí temos tamén algún vídeo para coñecer a biblioteca, pero eso no material que vos enviarán despois a asesoría. Vale? Moitísimas grazas. Comezo xa. Hola, moi boas tardes a todos. Eu son Lidia, son profesora de Xeografía e Historia do IES de Poio. En realidad, quen debería estar aquí é Rocío Gómez, que é a coordinadora da biblioteca, pero, bueno, está enferma con gripe na cama fatal, non puido estar, entón veño eu a facer a presentación do Club de Lectura Ecoloxista, da que son coordinadora xunto con outra profesora, con Leticia Álvarez, que é profesora de Física e Química. Bueno, para falarvos un pouco, simplemente o obxectivo da presentación era darvos algunha idea, non? Dunha forma humilde, vir aquí, contar un pouco o que facemos nos no IES cos nosos clubs de lectura, en concreto co Club de Lectura Ecoloxista, se iso vos pode servir para tomar algunha idea ou desenvolver nos vosos centros tamén un club ecoloxista, aí o deixamos a proposta.
Ben, o IES de Poio é un IES que está situado en Pontevedra. Neste curso temos 534 alumnos, somos 54 profesores. Nel impártense ensinanza de ESO, bacharelato e un ciclo medio, que é de guía no medio natural. Bueno, os nosos clubs de lectura teñen unha longa tradición, existen clubs de lectura dende fai moito tempo no centro. Neles procuramos sempre atender a diversidade, facémolo intentando combinar dentro dos distintos clubs alumnado de distintos niveis, non? Non son clubs por niveis, senón que son clubs temáticos e, polo tanto, en cada un dos clubs inclúese alumnado de distintos niveis que moitas veces se axudan uns aos outros na comprensión das lecturas. Bueno, como xa viades aí, temos unha variedade temática, temos un club científico-matemático, outro feminista e diverso, outro de manga, que é un dos que ten máis éxito, tamén un club de adultos, no que participa profesorado, participan as familias, o sea, pais e nais de alumnos que xa non están no centro e que siguen acudindo ao club, e de outros que están no centro. Coordina a nosa profe de matemáticas, María José. Despois temos tamén un club de misterio e terror e xa o club ecoloxista, no que vou centrar máis a presentación. Dentro dos clubs, en xeral, tamén temos outra vontade que é establecer relacións con outros clubs, non? Entonces, sempre acudimos á invitación que nos fai o Salón do Libro de Pontevedra, que seguramente moitos de vos coñecedes, onde se fai unha xuntanza con todos os clubs dos institutos de Pontevedra, e nós, aínda que non somos Concello de Pontevedra, conseguimos que nos inviten e acudimos a esta xuntanza. E, ademais, temos unha relación moi especial con un instituto de Pontevedra, que é o Xunqueira 1, está a Carla aquí tamén, a súa coordinadora dos clubs de lectura, e facemos unha xornada anual de encontro cos seus clubs. Entón, bueno, vedes aí as fotografías, basicamente o que facemos neste encontro é obras de teatro, concertos, tamén actividades deportivas, lúdicas, unha merenda, para que o alumnado dos clubs comparta esa xornada especial co club de outro centro. Este ano vamos a ir agora o 31 de maio e xa nos están preguntando cando vamos a Xunqueira, queremos ir, cando nos toca. O sea, que é unha cousa que motiva o alumnado a participar tamén no club. Bueno, ademais de ser un club de lectura, que é, claro, fundamental, perseguimos facer outras moitas actividades a partir do club. Isto foi posible no IES de Poio porque nos últimos anos houve un cambio na metodoloxía do centro. Incorporouse profesorado, sobre todo profesoras, que intentaron potenciar estas cousas que vos poño aí, potenciar a aprendizaxe por proxectos, desenvolver tarefas interdisciplinares. No cumio do clima, do que vos vou falar despois, participa o Departamento de Lingua Castelá, o Departamento de Lingua Galega, o Departamento de Física Química, Xeografía e Historia, o sea que conseguimos facer un proxecto de centro moi interdisciplinar e que partiu do Club de Lectura Ecoloxista. E, ademais, afianzar as competencias clave. Entonces, con este contexto, é relativamente fácil que o Club de Lectura desenvolva outro tipo de tarefas porque encontra apoio no profesorado e nas distintas materias. Como vedes aí, non todas estas actividades son do club, pero se entremezclan. O sea, o Club Ecoloxista puxo como no centro do IES, como un tema importante, o ecoloxismo, o cuidado do medio ambiente e o cambio climático. Entón, a partir de aí, hai actividades que son só do Club Ecoloxista, pero hai outras que se foron facendo nas distintas materias. Por exemplo, aparecevos aí meteorólogos en acción, que foron predicións meteorolóxicas que fixo o alumnado de segundo da ESO. Eran vídeos nos que les predecían o tempo, pero despois tamén incorporaban explicacións sobre os elementos do clima, do tempo, desde un punto de vista científico. Facían pequenas experiencias explicando eso. Tamén a feira científica, que está sobre todo basada no cambio climático, tamén a través de experiencias explican o proceso do cambio climático, e o noso gran proxecto de centro, que é o segundo ano que celebramos que é o cumio do clima. Despois vos explico un pouco máis en que consiste. Bueno, isto era para explicarvos un pouquiño a orixe do club, por que de repente aparece un club ecoloxista, por que facer este club de lectura ecoloxista. E, bueno,
poñovos aí cales son as motivacións. A primeira é a preocupación das profes, non? A miña propia, pola emerxencia climática, pensamos que realmente é un tema que a sociedade vai ter que afrontar no futuro e que, polo tanto, necesitamos formarnos e formar tamén o noso alumnado. E despois está o peso que cada vez van gañando máis os ODS dentro do currículo, non? E a chegada da LOMLOE, onde xa aparecen o tema da emerxencia climática, por exemplo, dentro da miña materia, en Xeografía e Historia, é un tema que debemos tratar en algúns dos niveis, non? Aparece como tal, emerxencia climática. Ben, despois poñemos aí tamén a inquedanza do alumnado, cando se trataba xa, antes da aparición do club, este tema nas aulas, moito alumnado mostrábase sensible, tiña certa preocupación, e outro mostrábase escéptico, non? E dicía que eso do cambio climático que non lle convencía moito, adoptaba un pouco o discurso negacionista que tamén está na sociedade. Entón, bueno, aí había un oco que había que cubrir, non? Animar o alumnado que sí parecía ter sensibilidade hacia o tema, a que continuara por aí, e, por outra parte, desmontar todo ese discurso negacionista que non podíamos permitir, non? Que se seguira estendendo entre a mocidade. Isto levoume a comenzar a desenvolver unha búsqueda bibliográfica. Os libros de texto están moi desactualizados con respecto ao tema, non o tratan con profundidade, entonces comenzamos a investigar que libros podíamos atopar con esta temática e que estiveran adaptados á idade dos rapaces, que é o máis complexo, non? Entonces, aí poñemos algúns exemplos de libros que son máis informativos, onde aparecen datos tan actualizados, como, por exemplo, o libro do clima, da editorial Catro Ventos, o Atlas de Emerxencia Climática, pero nesta búsqueda, que en principio era, para armar unha unidade didáctica, apareceron tamén novelas, relatos que estaban relacionados co clima. Entonces, xa nos saltou a idea, a partir de aí, de que era un bo tema para iniciar un club de lectura que estivera focalizado no ecoloxismo e no cambio climático. Aí poñemos tamén algúns exemplos, aparece Mares de Plástico, de Ana Alonso, a biografía de Greta Thunberg, Be Water, de Antía Ñáñez, tamén é un dos libros que lemos no club de lectura. Bueno, entón, este tema era perfecto para encaixar cos obxectivos que teñen os clubs de lectura dentro do IES de Poio, que é fomentar a lectura, claro que sí, pero dende un razonamento crítico e dende a reflexión. E, ademais, algo moi importante que tamén escoitei en outras experiencias antes de outros clubs de lectura, que é crear ese espazo seguro que axuda moito ao alumnado vulnerable dentro do centro a expresarse con máis seguridade, a ir desenvolvendo as súas habilidades sociais, a gañar confianza, non? Entón, eses eran un pouco os dous obxectivos fundamentais e que se adaptaban ben á temática do club ecoloxista. Entón, claro, queremos dentro do club compartir o interese polo medio ambiente, fomentar a conciencia sobre o cambio climático, eso é evidente, e ademais procuramos desenvolver unhas actuacións específicas e de alguna maneira ter impacto dentro da nosa comunidade escolar, dentro do centro, que non só o tema afecte aos membros do club, nin as aulas que traballan sobre estes temas, sino que afecta a todos, e tamén incluso dentro do Concello, non? Intentamos sair un pouco e levar a nosa mensaxe tamén fora. Bueno, isto tamén é posible porque o club acabouse, o desenvolver todas estas actividades acabouse convertindo nunha estrutura de participación. Existen outras no centro, a estrutura de benestar, a estrutura de igualdade, a estrutura, ahora quedame unha que non me acordo, a estrutura de benestar, de igualdade, e cal é a que me queda? De patios, para dinamizar os patios, non? Entonces, estas estruturas de participación intentan que o alumnado se comprometa co centro. E por iso é moi importante dentro do club de lectura, en xeral de todas as estruturas, que sempre sexan os alumnos os que decidan cal vai ser a temática que van a tratar. O sea, eu propóñolle as lecturas, eso sí, pero despois eles deciden en que se van a centrar, que campañas van a desenvolver, como van a facer, cal é o formato que van a adoptar. Son eles os protagonistas. E iso é fundamental para que realmente se sintan membros do club e que leven a cabo esas accións e realmente se comprometan co club. Bueno, comenzando así xa un pouquiño para mostrarvos que tipo de actividades facemos, comenzamos coa lectura deste libro de Mares de Plástico, de Ana Alonso, e aí, o alumnado comezou a ver cual era as consecuencias que no noso día a día as nosas accións teñen sobre o mar e sobre os océanos.
Como vivimos en Poio e vemos todos os días o mar desde o instituto, pois enseguida se lle ocurriu que había que facer unha limpeza de praias, que é o que fai a protagonista do libro, non? Elena, se non recordo mal, se chama a protagonista, iníciase a acción, pois eso, indo a unha limpeza de praias. Entón, bueno, aproveitamos a limpeza de praias que a Adega propón todos os anos no mes de outubro, unha limpeza simultánea en toda Galicia, e alá nos fomos o Club Ecoloxista xunto co alumnado de primeiro da ESO a facer esa limpeza. A partir de aí, a eles ocurriuselle que para despois que o resto do centro soubera deste problema, pois facer ese mural que aparece aí con parte dos plásticos que se recolleran durante a limpeza e tamén facer un vídeo que difundira toda esa información. Un vídeo no que eles actuaban a modo de booktubers, falando un pouco do que era a obra, sí, da novela, pero tamén engadían información sobre o problema dos plásticos no mar, a formación das illas de plástico no Pacífico, todo ese tema. Ben, e pasando de aí do máis xeral ao máis concreto, é porque nese momento comenzamos a ler o libro que tamén vos puxen antes, a biografía de Greta Thunberg, que era como aí o referente de que había que mobilizarse, de que como fixo Greta había que tomar a iniciativa e tamén facer cousas para mellorar a situación, o alumnado deuse conta de que nas súas aulas non existía un colector de plástico. O sea, estamos reivindicando que non tiremos o plástico ao mar, vale, sí, pero onde o tiramos? Na aula non había un sistema de separación do lixo, Entón, dixeron que ese iba a ser o obxectivo que iban a ter. Para cumprir ese obxectivo, traballaron en dúas cousas. Primeiro, nunha campaña de concienciación, e despois en implantar ese sistema de reciclaxe no centro. Vale, para a campaña de concienciación decidiron que iban a dedicar unha semana na que íbamos a recoller todo o plástico que se xenerara no centro. Entón, construímos ese supercontenedor que vos puxen antes. Ademais, interesábanos que fora desa rejilla, para que realmente se vira o interior e nos déramos conta do volumen de plásticos que xeneramos en solamente unha semana. Animaron o alumnado a participar. Despois, con todos eses plásticos, recollémolos. Primeiro, démonos conta de que o instituto non sabía reciclar, porque a pesar de que, como vistes aí, claramente a campaña era desplastificando Poio, e no supercontenedor puña só plástico, no supercontenedor apareceu de todo, tamén plástico, pero moitas outras cousas, que tamén nos deron a idea de que era necesario fomentar esa reciclaxe. Entón, despois recollemos eses plásticos, separamos o que non era plástico, pesámolo para darnos conta do volumen que tiña, do peso que tiña, e tamén o clasificamos. Vedes aí as fotografías que foron sacando a cada un dos tipos de plástico para darnos conta de que reciclaxe sí, pero tampouco todo o plástico é igual de fácil reciclar, Entonces, a conclusión que sacaron é que o mellor era a reducción. Íbamos a traballar no reciclaxe, pero que o primeiro que tiñamos que facer era reducir o volumen de plástico que se xeneraba dentro do centro. Ben, e como vedes aí na fotografía, todas estas conclusións presentáronas no primeiro cumio do clima do IES de Poio. Bueno, a outra parte que vos decía do traballo, pois eso, montar as papeleiras que conseguimos de forma gratuita a través de Ecoembes, montaron as súas papeleiras, vedes aí, esa é a nosa biblio, están aí no ordenador diseñando a súa campaña e fixeron os cartéis informativos que iban a repartir en cada aula na que levaran os contenedores, o que iban a decir, como iban a explicar en que iba a consistir a campaña, pensaban que non iba a ter moito éxito, que os compañeros non iban a facer caso, que eso non iba a ir adiante. Entonces, diseñaron tamén un concurso para animar a participación, darlles un premio aos compañeros as aulas que reciclaran mellor. Entonces, nese concurso, eles iban, aí tedes unha fotografía de cando explican en que vai consistir o reciclaxe, como facelo, e despois tedes outra na que os membros do club foron revisando aula a aula, iban de forma periódica durante os recreos, revisando e puntuando as aulas para despois ter un gañador do seu concurso, O premio final consistía en unha merenda, que tamén fixeron eles, unhas pizzas no instituto e tal, e ademais nunha xincana ecoloxista.
Bueno, as xincanas son unha serie de xogos tradicionais, pero que eles adaptaron o tema do medio ambiente e do cambio climático. Entón, teñen un pasapalabra, teñen o xogo do pano, pero con panos de distintas cores, para clasificar os residuos. Vedes aí outro que teñen o de adiviñar o que tes na cabeza, pero tamén con residuos, o que se lle pregunta, onde tiro isto? No plástico? No tal? No, tes que adivinar cal é o residuo que leva na cabeza. Bueno, unha serie de xogos que fixeron despois coa clase gañadora. Esta xincana resultou super útil e super entreteñida para eles. Ahora aplicámola sempre que recibimos os alumnos dos centros adscritos, por exemplo, os que se van a incorporar no ano seguinte, pois fan a gincana. É unha maneira de que o club siga dinamizando sempre tamén as actividades do centro. Bueno, este sistema de separación de residuos continuou este ano. Todas as outras fotografías eran do ano pasado, estas son deste ano, no que seguimos implantando en outras aulas. Para este ano innovaron e decidiron incorporar un Kahoot tamén, para despois da charla preguntar aos compañeros se realmente estiveran atentos ou non. E, ademais, fixemos, como vedes aí, pintamos algunhas das papeleiras do exterior do centro, porque tamén non había esa clasificación de residuos. Ben, toda esta actividade do ano pasado concretouse no primeiro cumio do clima. Vedes aí o programa, é toda unha semana na que se celebrar, na que tivemos actividades relacionadas co cambio climático. Ben, estas actividades son froito, o sea, fanse charlas, os alumnos diseñan as charlas que van a facer durante o cumio do clima, o sea, que é froito de traballo de todo o trimestre. Isto, evidentemente, xa non é Club Ecoloxista, senón que é o que vos decía antes, ese inicio que o Club Ecoloxista fixo do tema no centro, que despois adoptou nas materias. Entón, ese proxecto interdisciplinar que se traballou en segundo e terceiro da ESO, sobre todo, onde estábamos as profes que estábamos implicadas no tema, faise a través de grupos cooperativos, é unha aprendizaxe cooperativa, aplícase o método científico, por suposto, o desenvolvemento das TIC, e as habilidades comunicativas, porque o obxectivo é que despois eles se planten de diante dos compañeiros. O ano pasado fixémolo no salón de actos a grandes grupos. Este ano decidimos que para que a mensaxe calara realmente había que facelo en pequenos grupos, e fixémolo en pequeniños grupos, pero, bueno, teñen que preparar as súas presentacións e plantexarlle o tema aos compañeiros, e así desenvolver esa conciencia climática, non? Vale, bueno, vedes aí algunha das fotografías do ano pasado. Ademais dese traballo que o alumnado desenvolve durante todo o segundo trimestre, e que despois plasma a finais dese trimestre, que facemos sempre na semana das avaliacións, cando xa podemos interrumpir as clases e non hai problema. Entón, aí, ademais do que eles plantexan das súas charlas, recibimos entidades de fora. Este ano, e o ano pasado tamén, estivo con nos Ceida, Adega, Sotavento, facendo distintos obradoiros. Este ano, que estábamos máis centrados na alimentación sostible, a inauguración fixo unha panadería de Pontevedra que se chama Amásame, que traballa todo con produtos de quilómetro cero, e a clausura fixo a Setga, que é unha empresa tamén de Pontevedra de iluminación pública, que tamén ten como a sostenibilidade nun dos seus obxectivos. Entón, bueno, este é o proxecto do cumio que se desenvolve a partir de aí. Estas actividades xa son as que fixemos neste curso. Son basicamente tres as máis grandes que fixemos. Son a ecoauditoría, despois vou vos falar do artigo que fixemos para La Voz de la Escuela, e o último, que é a participación na segunda feira da sostibilidade de outro IES de Pontevedra, que é o Luis Seoane. Ben, na ecoauditoría, bueno, primeiro recibimos unha formación do programa da Diputación de Pontevedra que se chama Ponte Cero, onde veu un educador ambiental ao centro e nos formou un pouquiño sobre que é o que deberíamos facer na ecoauditoría, que puntos deberíamos tocar, e nos deixou documentación para ir tomando nota dos datos que íbamos obtendo. Basicamente, avaliar o consumo enerxético do centro, avaliar como é o sistema de separación de residuos e cal é o gasto de auga. Nesta última parte do gasto de auga, onde máis nos centramos, despois elaboramos ese vídeo que solamente vos puxen aí o inicio, que se titulaba así, é o noso Instituto Sostible, eso que intentaba responder á coauditoría.
que se difundiu no segundo cumio do clima. Sempre traballamos no club, pero despois para que salga o resto do instituto. Decíamos que se centrou máis no tema da auga porque estaban lendo en ese momento o alumnado de segundo da ESO, estaba lendo dentro do club Bewater, onde tamén tuvemos o encontro con Antía Ñáñez dentro do cumio, e o alumnado de terceiro, que xa o lero no ano anterior, estaba lendo la novela del agua, de unha autora noruega, Maja Lunde, non sei se vos sona, la novela del agua. Bueno, entón, centráronse sobre todo na ecoauditoria en xeral, pero despois, sobre todo, no tema da auga. E neso da auga é no que están agora, porque fixeron medicións do caudal das villas dos cuartos de baño do centro, e tamén das cisternas. Entón, o que queren facer agora é, a partir de ese gasto de auga que detectaron, poñer cartéis en cada unha das villas, que ademais non todas teñen o mesmo caudal, entón, poden decirlle os compañeiros, se queres gastar pouca auga, pulsa aquí e non en esta que gasta máis auga. E ademais ocorriuselles que era unha boa idea poñer botellas, incluso de auga, porque a veces, se nos din o caudal, non sabemos moi ben canto é, pero se vemos aí a botella, sabemos que cada vez que pulsamos o grifo que estamos gastando moita auga. E, bueno, neso está, esa será a última actividade do curso xa. Bueno, e despois está a publicación do artigo dentro deste programa, que o mellor supoño que moitos de vos coñecedes, que é dentro de Lago de Galicia, e que titularon así, A ría, un tesouro en perigo. Ben, eu propuxenlles participar no programa, veu a xornalista a falar co club ecoloxista ao centro, explicoulles en que consistía, o que tiñan que facer, como escribir o artigo, tal, e, como vos dixen antes, sempre eles son os que teñen que decidir o tema, porque senón non se involucran, se eu lles marco o que teñen que facer, non. Teñen que ser eles dos que salgan da súa iniciativa. Entón decidiron que iban a escribir sobre a ría de Pontevedra. Cando eu escoitei o tema, boteime a temblar, porque é un tema complexo e, ademais, polémico. Entón, desatendendo a miña norma de facerles caso, intentei disuadilos, buscar un tema máis fácil, porque é moi difícil, non vamos a encontrar con moitos problemas, xa sabedes, tal. Non, profe, ten que ser isto. Porque, que pasa? Que moitos deles son fillos de mariscadoras. Son fillos de mariscadoras ou teñen mariscadoras na familia. Entonces estaban escoitando nas súas casas como había un problema co marisqueo e que eso tiña que ver algo co cambio climático. Entón, todo casaba, tiña que ser ese tema dentro do club ecoloxista. Entón, bueno, demoslle a nosa aprobación, Leticia e máis eu, e comenzamos a buscar xente a que entrevistar. Aí tedes a toda a xente a que entrevistamos, a presidenta da agrupación de mariscadoras, unha profesora da Universidade de Vigo, tamén Antón Mas, o presidente da Asociación de Defensa pola Ría. Entrevistamos os alcaldes dos concellos da Ría de Pontevedra, a alcaldesa de Marín, o alcalde de Poio, por suposto. O alcalde de Pontevedra non puido vir ao final, estivo con nos un dos concelleiros. Puña aí o representante de ENCE con interrogante, porque aínda recibimos a resposta, fai un día. Foi o máis difícil de conseguir, a resposta de ENCE. Pero, bueno, o artigo foi, tivo un resultado moi enriquecedor, porque viron todo o que traballaran durante tanto tempo no club ecoloxista, durante o cumio do clima, o que era o cambio climático, viron como se plasmaba xusto enfrente deles. Todo o mundo nos confirmou, as mariscadoras, os alcaldes, saben que a temperatura da ría está subindo, que subiu entre 1 e 2 grados nos últimos anos, que estas chuvias torrenciais que sufrimos no outono e que fixeron que baixara a salinidade da auga e acabou con moito do marisco da ría, está provocado polo cambio climático. Despois viron un pouco a contaminación que sofre a ría. O alcalde de Poio confirmou, todo o mundo sabe que hai un sumidor, unhas augas que verten directamente á ría. A xente falounos do problema de ENCE, Entón, viron como se plasmaba todo o que eles viran nas súas lecturas, no que tiñan xusto en fronte, no que escoitaban nas súas casas. Entón, agora que xa temos a resposta de ENCE, acabaremos de ultimar aí unhas cousiñas que nos quedan coa súa perspectiva, que tamén temos que recoller, e publicarase nos próximos 15 días, supoño. Aí vedes como fixeron todas as entrevistas, algunhas foron
presenciais, outras foron a través de videoconferencia. E o último foi a nosa participación na Feira de Sostibilidade do Luís Seoane. Aí o que levamos foi unha combinación tamén de todo o traballo que fixéramos ata agora. Vedes aí que están con vinagre, probetas e tal, porque fan experimentos demostrando, o que vos dixen antes que fixéramos nesa feira científica, demostrando o cambio climático, o sea, como o CO2 é máis denso que o aire, como se deposita entón nas capas baixas da atmosfera, entra en contacto ca auga, acidifica a auga e iso influe no marisco. Levárono o que acababan de ver xusto da ría de Pontevedra, relacionárono con todo iso, e despois, vedes aí na última fotografía como aparecía as solucións, non? Que podemos facer nós? Cal está no noso día a día, que podemos facer? E, basicamente, o tema da reducción do consumo, non? Reducir en xeral o noso consumo para intentar tamén reducir as emisións de CO2 e con iso conseguir un pouco frear todo este problema. Bueno, hasta aí eran as actividades deste ano. Ahora puxemos esta diapositiva que é un pouco a modo de reivindicación, se me vades a permitir, porque, todas estas actividades que, como vistes, son moitas, non? Supoñen un esforzo tremendo por parte das profesoras, do profesorado. A xente que traballa nos clubs de lectura non ten ningún recoñecemento extra, faino nas súas horas libres, dentro do centro, e despois invirte moitísimo tempo na súa vida persoal para sacar adiante todo isto. Entonces, un pouco agradecer a todas as compañeras que traballaron connosco e reivindicar esta situación, porque non se pode soster moito tempo, non se pode soster moito no tempo. En algún momento a xente se vai a cansar de ter que traballar así, deste xeito, sin ningún recoñecemento. E poñemos aí o premio que nos deu a Diputación, precisamente por ese proxecto do cumio do clima, porque non solamente temos o problema do cansancio do profesorado, das horas, senón que agora tamén temos o problema do orzamento. O segundo cumio do clima puidémolo sacar adiante polo premio da Diputación, por eses 1.000 euros que gañamos ca Diputación, pero senón non o poderíamos sacar adiante, o Instituto non contaba co orzamento necesario para facelo. Entón, un pouquiño é a reivindicación, que a ensinanza pública necesita eses recursos, tanto recursos humanos, moitas gracias. Gracias. Pero que xurde un pouco da impotencia, de verte así, desamparado. Eso que vos decía, que necesitamos eses recursos tanto humanos, porque a carga que asuma o profesorado é moita, como económicos, para sacar adiante os proxectos, porque senón, un libro de texto, e xa está, todo isto exixe moito máis. Entón, darvos as gracias, temos todas estas actividades. Decirvos que na presentación se me esqueceu de incluir o Instagram, que é o medio que empregamos para difundir todas estas actividades. Entón, sintades no noso Instagram do IES de Poio, aí vades a poder ver todo dos clubs, outras moitas que se fan fora dos clubs de lectura. Nada.